é que se ven unha riada e che mata a cría morre toda, os pais morren, fillos morren, non hai vida. O que é a comercialización e a produción de marisco sempre tuvo moitísimos problemas. Houve anos de bonanza e anos de crise. Sempre os hubo, vale? O cambio climático ven a agravar esta situación. En este caso en particular, os episodios extremos de choiva. O resultado deso é que baixa a salinidade e de modo moi rápido, de modo que os moluscos non se adaptan e hai unha mortalidade moi elevada. De 2023 a 2022, a caída da produción en Galicia de berberecho foi do 75%. Cambiou, sabes, o clima, cambiou todo, entonces non chovía tanto, agora ao mellor chove todo de repente, non hai así. Entonces, ese ano, hai 2 anos, non fomos por culpa de que non había, a cría morreu toda, entonces fixemos un paro forzoso.